O sector do turismo é un dos máis castigados pola crise derivada da COVID-19. Consciente destas dificultades, a Deputación de Pontevedra anunciou hoxe novas medidas para a súa reactivación. O ente provincial axudicou esta mañá a xestión de 2 workshops para a promoción do destino Rías Baixas. Está dirixido ao sector privado. Se trata de montar xornadas de comercialización que, como decía, organizamos en colaboración co sector turístico da provincia, co clúster de turismo, e que imos a celebrar en mercados emisores de turismo. O obxectivo é crear espazos comuns para o fomento do negocio entre as empresas do sector. Imos a favorecer que agencias de viaxes, comerciantes, hotéis, alojamentos turísticos, transportistas, asociacións, bloggers, influencers, medio de comunicación especializados poidan ter espacios en comuns para comercializar o noso destino. Ademais, a presidenta provincial anunciou que se vai duplicar o número de salvamanteis promocionais do destino Pontevedra provincia. A demanda do sector turístico levou a Deputación a facer en total 500.000 de exemplares. Temos acordado duplicar o número de salvamanteis, 500.000, e incluso facer, se fose necesario, máis salvamanteis. Isto que nos vai a permitir? Pois nos vai a permitir que Turismo Rías Baixas Pontevedra provincia este nos restaurantes, este nos bares, este nos lugares onde se fai restauración e que a xente poida coñecer e recoñecer todos os nosos valores turísticos ligados á cultura, ao patrimonio, á sostenibilidade. Os salvamanteis distribuídos pola Deputación contan con un código QR que permite ao consumidor ter acceso a través do seu móvil a información sobre experiencias turísticas seguras na provincia de Pontevedra.